caballeros, benvidos a este espectáculo gastrocómico. Está no espectáculo axeitado, non vai faltar nin ritmo, nin comida, porque este é un espectáculo que ten máis gastronomía, alright, máis música, máis gastronomía, máis humor, máis gastronomía, máis pratos, máis gastronomía, máis colaboración do público, máis gastronomía, máis magia, máis gastronomía, máis nómina. No, nómina no. Nómina no. Nómina no. Donas De cabaleiros, nenos e nenas, ladies a Germanis, e de todos, todas, e todes, benvidos, benvidas e benvides ao restaurante musical Máis Sabor. Imos empezar con un prato dun continente que este moi longe de nós. Japón continente. Moi ben, claro que sí. Pois xa está, sushi. Prato típico de Marrocos. Cuscús, Porro, pemento e cebola. Si facendo a primeira filloa sae ben, E filloa mas se sae mal, e creta. neste restaurante estofamos e fritimos. O peixe é do día, Ben seguro, non mentimos. pidan o que queiran Démolo mellor neste restaurante que se chama Máis Sabor. Máis Sabor. Como saber se un queixo rallado é auténtico queixo rallado? Macho, estou rayadísimo, non teño traballo, non teño moza. Espera que me están aplaudindo, hombre, se está aplaudindo a mesa.